Como se din estas cousas no teu idioma? Como? Como dis que se chama? En galego isto é un reloxo. E isto? Como lle chamas a isto? Como? Curioso. Pois en galego é unha sela. A sela dunha bicicleta. E isto como é no teu idioma? Como? Nós a isto chamámoslle culler. Unha culler. E a isto como lle chamas? Como dis que non entenden ben? Pois nada, isto é unha fonte en galego. Agora comenta como se di todo isto no teu país. Como se din estas cousas no teu idioma? Comezamos! Cousa número 1. Como? Guau, que raro! En galego dicimos mesa. Cousa número 2. Que dixeches? Repítemo. Vaia, pois en galego chamámoslle casa. Cousa número 3. Mais forte. Como? Pois en galego chamámoslle plátano. E por último. Pois en galego chamámoslle gato. Agora comenta como se di todo isto no teu país.